Estos que son vosos, non? Non, esta non. Esta é dun veciño de Rebordoto. Bueno, e que había 700 alpacas, mira onde está. 700 non, pero a mellor 600 había. E por riba que este ano recolleros moitos, non? Nunca recollín tanta erva como este ano, tío. Como a palla iba tan cara, nada, dixe, meto erva para forrar. O que che digo, como os marcas non son tan pequenos, metín erva todo. E aquela xa palla deste ano que me trouxeron, tanto de medio rural como de xente particular, un amigo meu particular, e agora vai me vir tamén dunha asociación.